Hai apenas uns días rexistramos unha moción para o seu debate no Pleno da Deputación. Unha moción na que exiximos que a Xunta adapte os servicios de transporte público aos novos horarios ferroviarios da estación da Gudiña. E onte, sorprendentemente, coñecemos que a Xunta anuncia novos servicios de autobús e reforzos nas conexións coa estación do AVE. Eu o que quero dicir son dúas cousas. A primeira, por suposto, como non pode ser de outro xeito, é que nos alegramos, porque o importante xa non é nin quen poña a medalla, nin quen leva eses méritos, senón o importante é que a veciñanza de Verín, Monterrei, Viana, Valdeorras teña mellores conexións e máis oportunidades para utilizar o tren. Pero a segunda tamén é importante. Esta medida demostra que o problema existía, porque durante meses houbo alcaldes, alcaldesas, plataformas cidadás e moitas persoas que se denunciaron que os horarios non estaban ben coordinados e moitos veciños quedaban sen unha alternativa. Por iso, quero recoñecer especialmente o traballo do seu alcalde da Gudiña, Néstor Ogando, a plataforma de Dereito ao Tren e de todas esas persoas que non deixaron caer esa reivindicación. Agora, toca comprobar que estas melloras funcionan, que responden ás necesidades reais da cidadanía e que non queden os concellos atrás, porque o que temos claro é que cando as administracións escoitamos a xente e se rectifican, sempre gaño rural. E nós, dende o Grupo Provincial, seguiremos traballando para que ningún veciño ou veciña desta provincia teña menos dereitos por ter que vivir lonxe das grandes cidades.